Cartel de luxo para estrear por todo o alto o Festival Albariño Canfest. No marco desta cita organizada polo Refuxio de Cambados coa colaboración do Concello, grupos de primeira liña como Gatillazo, Mamá Ladilla ou Conflicto actuarán no Salón José Peña o 2 de decembro. Son grupos que tocan en festivales internacionales, no digamos, o sea, no es a nivel ya nacional, es internacional. Entonces, la cosa cambia. La entrada es simbólica, porque hoy un concierto de estas características, 10 euros, no es nada, pero para nosotros como refugio es mucho. As entradas xa están á venda cun prezo de 10 euros, un custo simbólico co que se busca axudar ao refuxio de Cambados a manter o seu labor no cuidado dos animais abandonados. Tenemos mucha, digamos, afluencia de llamada, no solo de Cambados, sino de alrededor. Intentamos siempre ayudar a todo el mundo, entonces eso tiene un coste económico. Entonces hay que buscar maneras de poder. Es decir, aunque tenemos la ayuda del Concello, estamos súper agradecidos, y de particulares, etcétera, etcétera, hay que buscar financiación. Ya hicimos eventos en otros años, pero bueno, como este cartel nunca. Es decir, este año tenemos un cartel moi potente. Ademais das entradas simples, a organización preparou varios paquetes que inclúen a dormida nun hotel do municipio ou a viaxe en autobús dende Ourense ou a Coruña. Hai unha entrada que sería entrada más hotel para hacer noche en Cambados. Esa entrada son 25 euros por persona y tienen que ser la compra mínima de dos entradas, ¿vale? Porque son habitaciones dobles, ¿vale? Luego tenemos autobuses que van a salir desde Orense y desde Lugo. Esas entradas serían 10 euros más 10 euros del bus, o sea, 20 euros. A cita está incluída na programación da Cidade Europea do Viño, dándolle un toque punk rock neste último treito do nomeamento. E aquí o que queremos é, pois, bueno, chegar a outro público, e acercar o que é o viño albariño, pois, a todas aquelas persoas, bueno, que normalmente quizás non consuman viño e, bueno, queremos dar cobertura tamén e incluir o que dicíamos sempre, non chegar a todos os sectores e que bueno, que todas as persoas de todas as edades e de todas as familias pois poidan disfrutar e participar da Cidade Europea do Viño. Vergallazo ou Ignopia completan o cartel deste primeiro Albariño Canfest, que agarda reunir en Cambados a preto de 1.200 persoas. Para os que non asistan, pero queiran colaborar, haberá fila cero. As entradas están á venda na plataforma online do Refuxio de Animais e en diferentes tendas físicas das principais cidades galegas.